clásico da literatura infantil. Unha personaxe que sempre está en todas as bibliotecas, bueno, infantís e juvenís. Porque non tamén atúa na miña, non, María? Sí, un clásico, efectivamente, de Astrid Lindgren. Pipi Medias Longas, neste caso, Calandra, que xa temos falado anteriormente, o que fixo foi As aventuras de Pipi en tres entregas. E agora, por fin, sai a terceira, que é Pipi Medias Longas nos mares do nos sur. Mares do Sur. Entón, aquí Pipi, bueno, comeza na súa casa, en Vila Penega, pero logo chega unha carta de seu pai, e, bueno, digamos que fai unha pequena escapada, embarca, por eso mismo se titula Nos Mares do Sur, embarca xunto con Tommy e Anika, que son os seus compañeiros de xogos, os que viven na casa do lado, e, bueno, ali vai desenvolvéndose pues, unha chea de aventuras, tipo das de Pipi. Algúnas son moi peculiares, teño que decir. Sí, bueno, eu creo que todo de Pipi é moi peculiar. Sí. A min chamaba moito a atención o cofre cas moedas. Non, aparte de que parecía que era o tesouro dun pirata. Si lees este, incluso vas a averiguar o que é un zofello, porque eu non o sabía. Ah, pois mira, sempre se aprende algo, sí. E despois, sobre todo eso, ler As aventuras de Pipi, medias longas, en galego. Porque creo que sempre... Despois tamén teño que resaltar unha cosa. Gústame moito a edición, que xa habíamos dito das outras entregas. Pero as ilustracións, os dibuxos que aparecen neste tomo son... moi singulares, ¿eh? Bueno, son singulares porque obedecíamos Pipi, as aventuras Pipi de Pipi, son singulares, é moi singular ela. Pois xa saben, outra aventura, outro bon rato outro bon anaco do noso tempo, bueno, ou dos nosos fillos, ou dos sobriños, e o noso tamén, María. Sí. Pois con Pipi, medias longas.